A Garda Civil e a Policía Local reforzarán a seguridade en Cambados para tentar poñer fin aos episodios de picadas de rodas. O último esta fin de semana con preto dunha trintena de coches afectados. O autor ou autores destes feitos estragáronlle a cada vehículo 2 rodas. Foi na Rúa dos Olmos, onde xa se producirán episodios deste tipo, pero tamén desta volta noutros puntos do concello, como na Calzada ou na Ribeira de Feciñáns. Vamos a, tanto por parte da Garda Civil como por parte da Policía Local, a implementar a vixiancia nesa zona, co cal estamos convencidos de que máis pronto que tarde se identificará esa persoa. Mais alá do incremento da presenza policial, o alcalde avanza que se van tomar outro tipo de medidas que prefire non desvelar, co obxectivo de dar co autor destes feitos. Vamos tratar de reforzar a vixiancia. Permitídeme que non vos diga exactamente como, pero sí que vamos a reforzar a vixiancia. De feito, dentro de media hora temos unha xuntanza, eu, o concelleiro de Seguridade, o xefe de Policía Local e un responsable da Garda Civil. Sobre a investigación polo de agora non hai ningún sospeitoso. Con todo, a Garda Civil está tratando de dar co autor ou autores das picadas a través de grabacións de cámaras de seguridade. O feito de que actuase en varios puntos da vila pode axudar a dar con el. Quen está levando a investigación é a Garda Civil. Sei que está tratando de obter imaxes e que probablemente se obteñan imaxes debido a que, bueno, pues, a persona que o fixo pues, quizás se confiou e ampliou demasiado o radio de onde estaba actuando. No concello comparten a indignación de moitos veciños ante este novo capítulo de picadas, tendo en conta ademais que no canto de ir a menos o problema vai a máis en distintas zonas do núcleo urbano e afectando a máis vehículos. Están se producindo de menor a maior escala. O certo é que empezou con pinchazos en uns poucos vehículos na zona dos Olmos, que en principio se atribuía a algunha redecilla veciñal, pero vemos que a cousa vai a máis, xa deixou de ser menos coches, sino que cada vez son máis vehículos afectados e, ademais, cada vez unha zona máis ampla. Con todo, o alcalde fai un chamamento á tranquilidade, cree que se trata dun feito illado e que Cambados continúa a ser unha vila segura. Facer un chamamento á tranquilidade. Cambados é un pobo seguro. Non creemos que isto este vinculado a un aumento da delincuencia, nin a un aumento da inseguridade, nin tampouco a movida nocturna. Pensamos que é unha persona, un individuo illado que por motivos que descoñecemos se dedica a facer este daño, causar este trastorno, que ademais do daño directo ás persoas afectadas, pois está dando unha mala imaxe do pobo. Esta mañá, ademais de reunirse coa Policía Local e a Garda Civil, o alcalde tamén falou por teléfono coa subdelegada do Goberno en Pontevedra. Maica Alarriba trasladoulle ao rexedor o seu apoio, ofrecendo toda a colaboración que se precise para rematar coas picadas de rodas en Cambados.